O Plan Marco da Xunta de Galicia destina 140.000 euros en OUTES para a mellora de infraestructuras rurais. En toda a comarca do Barbanza, os 9 concellos percibiron un importe superior aos 532.000 euros. Varios camiños rurais de OUTES locen dende hai pouco aspecto renovado grazas ao investimento do Plan Marco da Xunta de Galicia. Un total de 140.000 euros destinados a varias actuacións no concello en mellorar o acceso a parcelas agrícolas. Dende a Xunta de Galicia destacan a importancia dos fondos deste Plan Marco, que xa levan destinados máis de 532.000 euros aos 9 concellos do Barbanza. Camiños que sirven, ¿no?, para acceder pues, a moitas explotacións, tanto agrícolas como gandeiras, e sen dúbida pues, para facilitar tamén a mobilidade dos cidadáns que viven nestes lugares. O que queríamos ver, bueno, pues, es as actuacións que se fixeron nos últimos anos. É verdade que o investimento por parte da Consellería de Medio Rural para estes camiños rurais foi importante nas últimas anualidades, 23, 24, 25. Estamos a falar de Concello de OUTES, que foron uns investimentos de 140.000 euros, e hoxe o que estábamos a visitar pues, era uno destes camiños. Investimentos de 140.000 euros foron aquí no Concello de OUTES nas últimas anualidades, e dentro do que a comarca de Barbanza estamos a falar de 532.000 euros, máis de medio millón de euros os que se investiron nestes camiños rurais en eses 9 concellos desta comarca. A Consellería de Medio Rural segue traballando en toda Galicia por mellorar estas infraestructuras en concellos como a de OUTES. Se sigue pues, traballando arreo en toda Galicia para beneficiar, ¿no? E sobre todo para que teñamos unha boa comunicación, que a xente que está desenvolvendo pues, traballos e tamén vive nas zonas rurais pues, nos podan acceder. Estes investimentos son importantes, nos consta bueno, pues, que para as actuacións que xa se van a desenvolver nas anualidades 25, 26, bueno, sigan presentando propostas de actuación cando van a verse beneficiados pues, en torno a esos 72.000 euros. O alcalde de OUTES, Francisco Calo, agradeceu primeiramente a achega autonómica ao seu concello, uns fondos que asegura son imprescindibles en municipios como este, cunha ampla extensión rural. Aproveitou ademais a ocasión para solicitar a axuda da Xunta para contar cun camión motobomba coa colaboración da Consellería de Medio Rural. Concellos como o de OUTES, que son concellos rurais dunhas extensións bastante amplias, son concellos grandes, os recursos moi limitados, como ben sabemos todos, e estas apostas que fan polo rural, neste caso para mellorar accesos ás nosas aldeas, entre outras, son fundamentais para que os nosos veciños e veciñas bueno, podan asentarse e podan vivir o día a día en condicións óptimas. Esperemos seguir contando non consideramos que non pode ser de outro xeito, de que a Xunta de Galicia siga apostando polo rural con actuacións como estas. Xa digo, desde OUTES sempre serán benvidas.